A Xunta aprobou hoxe no Consello varias iniciativas clave, dende alegacións á planificación eléctrica ata o impulso do Xacobeo 2027 e melloras na sanidade. En primeiro lugar, presentaránse alegacións á nova planificación da rede eléctrica do Goberno Central para o período 2025-2030, que apenas asigna un 2,8% da inversión total á comunidade. Rueda destacou que a falta de infraestructuras eléctricas modernas pon en risco máis dunha dúcia de proxectos industriais clave, como a planta de metanol verde en Mugardos. O Goberno galego reclamará un aumento da inversión ata o 6,7%, en liña coa aportación galega ao mix eléctrico. Galicia necesita infraestructuras eléctricas modernas e adaptadas ao noso tecido industrial, o actual e tamén o crecemento que prevemos no futuro. Agora mesmo hai máis dunha dúcia de proxectos estratégicos que siguen pendentes, non teñen asegurada, a día de hoxe, a cobertura das súas necesidades en materia de abastecemento e potencia enerxética. Estamos, ademais, nunha transición verde na que a enerxía verde, temos dito moitas veces, cada vez vai ser máis demandada e, polo tanto, debe estar cada vez máis planificada. Non é de recibo que volvamos a ver como unha nova discriminación a hora de planificar, acabamos de ver nas asignacións que nos fai o Goberno Central respecto ás melloras previstas na rede eléctrica para o período 25-30. Rueda tamén presentou o Plan Director de Patrocinios para o Xacobeo 2027, que busca optimizar os fondos públicos destinados a eventos vinculados a esta celebración. A través dunha convocatoria pública seleccionaránse proxectos con impacto cultural, social e económico, priorizando aqueles que contribúan á dinamización territorial e ao fortalecemento da imaxe de Galicia en todo o mundo. Que o que busca é ordenar e estruturar todos os eventos que poidan ser susceptibles de ter un patrocinio con fondos vinculados a esta celebración. Por lo tanto, o que queremos é optimizar o gasto, maximizar a complementariedade entre os diferentes actos patrocinados, por suposto, fomentar a colaboración público-privada, dado que moitos destes actos serán subvencionados coas aportacións dos patrocinadores do Xacobeo. O Consello autorizou o contrato por 55,6 millóns de euros para o Servizo de Transporte Sanitario Urxente Aéreo. Esta nova iniciativa inclúe, por primeira vez, helicópteros dispoñibles durante a noite para atender urxencias en condicións adversas. Incrementarase tamén o número de horas de servizo, mellorando a resposta sanitaria na comunidade. Por tanto, o helicóptero de Santiago pasa a estar en funcionamento as 24 horas do día, casi o dobre do tempo actual, funcionaba nos meses máis longos 12 horas, vai ademais contar, hai varias melloras con tecnoloxía precisa para, non é só que poda voar, poder atender durante a noite tamén estes enfermos no helicóptero, que poida voar en condicións meteorolóxicas máis adversas do que o podían facer os helicópteros actuais e as aeronaves tendrán maiores prestacións, serán máis cómodas e máis seguras para os usuarios e tamén máis potentes, insisto, para poder volar en climas adversos, en situacións nas que a toda agora non o podían facer. Isto as dúas naves. Por lo tanto, mellora importante, custo tamén elevado para os próximos 8 anos, 55,6 millóns de euros para o funcionamento dos dous helicópteros do 061, dos cales, insisto, pasa a funcionar 24 horas ao día. Por último, Rueda informou da contratación de medicamentos de inmunoterapia oncolóxica para o ano 2026, cun importe de 110 millóns de euros. Estes medicamentos, que están revolucionando o tratamento de cánceres como o de mama e pulmón, enmárcanse na estrategia de medicina personalizada que posiciona a Galicia como líder en oncoloxía de precisión. E autorizamos a compra de medicamentos, os chamados medicamentos de inmunoterapia oncolóxica para os hospitais públicos galegos, por un importe de 110 millóns de euros. Vai ser un acordo marco para a suministración destes medicamentos de inmunoterapia oncolóxica durante o ano 2026. Son medicamentos moi novedosos, por tanto, dun elevado custo, pero que están revolucionando o tratamento de certos cancros, o de mama, o de pulmón, por exemplo. Frente á quimioterapia tradicional, teñen moitos menos efectos secundarios, tratamentos moito menos agresivos e se están revelando moito máis eficientes. O Goberno galego intenta apostar por medidas que buscan potenciar a infraestructura enerxética, cultural e sanitaria para garantir un futuro mellor para Galicia.